A música e as limpezas de praias e os actos religiosos protagonizaron a fin de semana en Ribeira. Novelouro encheu a Praza de España, onde tamén actuaron Aldara e DJs referentes do Barbanza. A actividade non faltou en Ribeira esta fin de semana. O venres arrancou con forza coa chegada do Muradán Novelouro á Praza España. Centenares de persoas ategaron o lugar para desfrutar da súa música, que comeza a pegar forte no panorama galego. Foi un fin de semana xa dos que marcan ese inicio do verán e a verdad que esa actuación con Novelouro como protagonista do Fálame así, cántame así, pois creo que foi moi satisfactoria, sobre todo para o público adolescente, incluso preadolescente, e algúns que xa non éramos tan adolescentes, pero que tamén o disfrutamos, non? Hai que ter en conta pois ese tirón que ten agora mesmo na música galega, pensada e orientada pois ao público xuvenil, o artista Muradán Novelouro, no que gozamos tamén pois de poder compartir un ratiño coa rianxeira Aldara, unha voz femenina tamén en galego que nos encantou. Ademais de contar coa presenza e actuación de DJs locais e referentes do Barbanza. As actividades dirixidas á xuventude teñen que seguir saindo ás rúas de Ribeira, sobre todo pois cando potenciamos tamén a lingua galega e o divertimento, o ocio en galego, pois tamén é moi proveitoso e, dende logo, moi divertido. Non só houbo tempo para a diversión, senón que tamén se realizaron actividades medioambientais. Pola mañán, onte domingo, pois participamos tamén da man da Escola Grip School Surf, pois desa limpeza na que participaron pois máis de 100 persoas, nesa limpeza dos areais por toda a zona de Corrubedo, e que finalizou tamén pois cun ágape de confraternidade para todas as persoas participantes, na que pudemos pois disfrutar de unhas sardiñas xa antes de San Xoán, e que foi ben tamén frutífera pois esta mañán. Polo tanto, eu creo que en Ribeira nestes momentos temos cantidade de actividades, tanto medioambientais, sociais, culturais. E tamén actos religiosos. Tanto na parroquia de Corrubedo como na parroquia de Ribeira este fin de semana tamén tiveron lugar pois esas celebracións dunha celebración ben tradicional no noso municipio como é a das Fillas de María. A procesión percorreu as rúas de Ribeira nunha xornada dominical na que tamén arrancaron as comuñóns na UPA.